A travesía da igrexa de Portosín é unha das vías máis transitadas do termo sonense, ademais de dar acceso ao porto da localidade, soportando moito tráfico pesado, é a estrada principal de camiño ás praias, polo que durante o verán multiplícase o tránsito de vehículos provocando importantes retencións. Isto supón un risco para os peóns que non dispoñen na zona dun paso seguro. A parte que aquí tiñamos outro problema, que sempre os veciños nos estaban protestando porque toda a xente que ven hacia a iglesia de Portosín, pois non hai un paso de peóns. Entonces, aquí tamén os técnicos da Xunta de Galicia non nos permitían poñer un paso de peóns pola cercanía das curvas. Entonces, non cumplíamos a normativa, entonces, sin unha rotonda ou sin semáforo non podía ser, non podían poñer o paso de peóns. Bueno, pois con esta rotonda que vamos a facer aquí, eu creo que vamos a facilitar todo o tráfico que sale da actividade portuaria, especialmente tamén no verán, todos os coches que veñen ás playas, non? Aproveitando a actuación na estrada, o Concello acometerá a mellora na contorna da igrexa, con beirarrúas, unha zona de estacionamento e un espazo de lecer para os veciños. Vamos a acondicionar toda a zona da iglesia de Portosín. Aquí o que vamos a facer é tamén facer un único sentido de circulación, entrarán os coches pola parte sur. Aí vamos a poñer aceras, vamos a poñer aparcamientos. Aquí tamén pasa un riachuelo pequeno, que é ali unha zona pois de olmos tamén moi bonita, que vamos a poñer uns bancos onde a xente se pode estar ali sentada e pasear. Vamos a condicionar toda esta zona enlousada con pedra, bueno, porque esta, xa sabedes que esta é unha iglesia románica, unha iglesia moi bonita. A actuación complementarase coa instalación dun semáforo á altura do Hotel O Noso Bar, así como varios elementos de seguridade viaria na estrada de Xuño. O importe das obras ascende a 450.000 euros, financiados integramente pola Consellería de Infraestructuras.